Soledad Felloza nace en 1968 na cidade de Paysandú, no Uruguai. Desde que cruza o océano e asenta en Galiza, Felloza é uruguaia e galega. O territorio e as palabras vertebran o seu traballo, o de contar historias, sexa a través dos libros, das fotografías, do teatro, da cociña ou da narración oral. Soledad Felloza dirixe o Festival Internacional de Narración Oral Atlántica. Tamén leva narrativa á rapazada dos institutos, manténdose próxima ao transcurso das xeracións. Ela é contadora de oficio, adapta as historias, escoita e ensancha as marxes da improvisación. Quedamos con Soledad Felloza no Instituto do Milladoiro, en Ames, para falar sobre os territorios e as linguas, as persoas e os contos, as palabras e os silencios. Levo media vida dun lado do mundo e media vida do outro lado do mundo, non? Eu son das que, cando estaba alá, dicía, nunca vou marchar, eu son de Paysandú, Uruguai, la camiseta aí colocada, non? Pero, bueno, cousas da vida, da profesión, pois, o mundo foise agrandando, non? Cando somos pequenos, o mundo é pequeno. Está ali onde está a tua nai, onde está a taza do leite tébedo, e xa non precisas máis mundo, pero un día o mundo, pois, empeza a agrandarse e alá vai. Eu tiven así como certo sentimento de culpa, porque eu estou namoradísima de Galicia, namoradísima de todo. E entón casi que era como e onde quedou a uruguayés? Onde quedou a sanducera? Non que como somos a xente de Paysandú, sanduceros. E un día Eduardo Galeano díxome unha cousa moi bonita nunha presentación, así que había moita xente, e entón saleu a pregunta de que pasa cos que somos dun lado e do outro do mundo, non? E entón el dixo, las personas son como árboles, e aí donde naces tenés las raíces, pero e te alimentás de las raíces. Pois eu son unha suma desas cousas, non? Desas raíces, aliméntome dali, pero tamén é onde hoxe en día están as miñas polas, as miñas follas. Eu fun ao médico ao centro galego, usaba zapatos bergantiños, miña nai cociñaba con puré de tomate Pontevedra, e eu sempre lembro cando íamos ao médico, e miña nai dicía, pórtate ben, porque senón vos dicir a señora que che leve. E eu tiña pánico, esa señora, pánico. E como diría min, tempo despois, descubrín que esa señora era a Santa de Azorei. E cando a vin de volta, aquí nunha exposición, foi como cruzar cousas da infancia cos de agora, non? Entón sí que hai moitas diferenzas, pero hai moitas cousas que son iguais. Cando ti emigras, levas os soños, as esperanzas, pero tamén levas o teu, levas as cousas máis cotiás, a maneira de aparvar a erva, a maneira de facer as cousas, as receitas, os contos, as lendas, e entón, pois, de Galicia migrou moitísima xente a Uruguai. De feito, cando eu, ás veces ao principio de estar aquí, facía ou dicía algunhas cousas, me dicían, pero iso é galego, ou esa palabra é en galego, e dicían, non, isto é uruguaxo. E non, era de aquí, porque en algún momento iso foi lá, non? Entón, pois, diferenzas, en todo caso, no eido, non tanto cultural, sino do feito de como traballar na cultura, sí que as notei, non? Porque, bueno, América Latina en xeral, vimos da autoxestión, non? Eu, o primeiro teatro onde eu traballei e tive o meu primeiro grupo de teatro foi facendo os focos nós, conseguindo as butacas dun sitio de outro, e os artistas vendemos as funcións, ou estás a taquilla. Esta relación coa administración para min foi sorpresiva. Creo que neste momento son eu un equilibrio das dúas maneiras de traballar na cultura. A
paixón, o motor que eu teño son as historias. E ás veces preciso contar as historias co equipo fotográfico, outras veces preciso a escrita, outras veces preciso a voz e outras veces preciso o corpo inteiro, escenografía, vestuario, unha chea de cousas. Ás veces preciso cociñar, ás veces preciso facer a horta. Eu conto historias. Esa é a miña esencia, non? Entón, teño diferentes ferramentas e como son muller da cultura, pois evidentemente pois tamén hai unha precariedade que fai que, de alguna maneira, cada unha destas ferramentas alimente a outra. As leiras están todas sementadas, e sempre vas colleitando, tes ao longo do ano, pois sempre cae algo, non? Sempre estás ben e por riba vas variando e motivándote. Para min, as historias son a voz, son o 3D do territorio onde ti moras, e ese territorio pode ser o real ou o imaginario. Cando ás veces a xente me di «Ai, ti por que falas galego?» Porque non, primeira cousa, non? Pero segundo, se eu estivera en China falaría chinés, se estivera en Inglaterra inglés, e eu non entendo un territorio, un lugar sen a súa lingua. Non? Así como, por exemplo, antes para citar a Galeano tive que pasar o uruguaxo, porque evidentemente cando falo da miña terra, das cousas, pois preciso escoitar as voces da miña xente, preciso sentir as musicalidades das palabras, os movementos das persoas, os ruidos das cociñas, da vida cotiá, das escolas. Entón, o territorio emocional é fundamental, polo menos para min é a raigambre, son os alicerces de todo o meu traballo. Cando eu cheguei a vivir aquí e tal, pois claro, empezas a falar coa xente, a min nótasme que non son de aquí, entón automáticamente todo o mundo pasa a castelán, entón tens que pelexar, non, faladme en galego, que eu quero aprendelo, que tal. E entón hubo como así como dous momentos que foron un shock, non? Un polo literario, que foi culpa de Kiko Cadoval, que dixo, ti queres falar galego? Pois, e deu-me un libro. Dixo, se o podes ler, xa despois non vas ter problema ningún. E deu-me a Rayanos, de Xosé Luis Méndez Ferrín, e eu estaba fascinada. De feito, o primeiro conto que eu contei en galego foi un conto dali, dese libro. E despois foi, bueno, evidentemente, meu compañeiro de vida é galego falante, e entón, pois, tentaba ás veces falarme en castelán, pero non lle salía. Entón, dicía, non, ti sigue, ti fai como que eu quero. Entón, pois, empezas na casa, evidentemente, pero despois polos nosos intereses, esa tolemia que temos polo patrimonio, pois claro, vas de sitio en sitio escoitando a xente. De feito, ás veces teño a sensación de que son como un muestrario do galego falante deste país, porque segundo a historia que conto, igual tiro para o tercio continental, tiro para un sitio para outro. Eu sentía que estaba a mentir Galicia se non a mencionaba coas súas palabras. Porque non é o mesmo dicir bosque que dicir fraga. Non era igual. Non era o mesmo dicir cascada que dicir fervenza. Eu sentía que estaba a faltar algo. Na casa rin moito porque eu teño algunhas expresións, evidentemente, que non as podes negar, e tampouco vou renegar delas porque son parte de min. Sanguango, guarango. Non é que un sanguango sexa alguén que é parvo, porque non, sino que é esa persoa que fai moita gracia, pero que a la vez ten esa inocencia, pero que a la vez sobre que entras estás a rir porque sabes que algo vai facer. É un sanguango, sabes? En galego hai moitísimas palabras que en castelán non hai traducción, ou polo menos non é a mesma cousa. Non sei, xenreira, ou entón atopei unha palabra tamén, xurafás. Entón, claro, esas palabras non as podes traducir, son palabras que xa, no momento en que as dis, estás a representar un sentimento, unha sensación, algo.
non? Mesmo pásame cando vou ao Estado español, que conto historias de Galicia e estoume a traducir, que é un pouco surrealista, unha uruguaya traducíndose do galego ao castelán, e ás veces digo ao público, mirad, isto en galego dícese así, e sacades a neurona extra que tedes e seguro que entendedes, e todo o mundo entende. O meu mundo agrandouse moitísimo, moitísimo, ao nivel laboral, se é que queremos buscar algo práctico, non? Dende que eu falo e vivo en galego e actúo en galego, pois traballo en Brasil, traballo en Cabo Verde, en Angola, en Portugal traballo moitísimo, moitísimo. E iso permíteme, ademais, tamén ampliar moitísimo o meu universo literario e imaginario, porque, claro, conectas coas tradicións orais de outros países, que sí que hai un fondo común que é a lingua, pero que hai universos increíbles, co cual é que é unha ledicia, é unha festa, de verdade é unha festa, porque creo que non me vai a dar a vida, pero eu digo que habería que aprender tamén o catalán e o euskera e todo, porque claro, eu o vexo cos meus compañeiros contadores de historias, que claro, os universos máxicos das outras comunidades, se non as colles na súa lingua, non é a mesma cousa. Percorro toda Galicia, non? Das cidades máis grandes ás vilas, aldeas máis pequechiñas. Teño estado en escolas de 800 e en coles de 42 nenos de todas as cidades e hai realidades moi diversas. Eu teño moita esperanza, xa digo, en todos eses nenos e nenas que están dende o rural a defender a lingua sen ser conscientes do que están a facer. Porque é a súa vida, é o natural. A min preocúpame máis a mirada da xente de moitas cidades que aínda pensa que o galego é esta cousa de pobriños, atrasados, non? Eu sempre conto unha anécdota duns rapaces dunha escola rural que estaban a xogar na hora do recreo e estaban así collendo faíscas, botaban así polo aire a correr. E entón un que estaba así nunha árbore dixo, que facedes? Dixo, estou a estercar. Así que se non vas a axudar, aparta. E o outro dixo, es que teño un chándal novo e é moderno. E este mirou para ela e dixo, moderno son eu que levo as vacas co iPad. Entón, esa rapazada, quen pensa que son atrasados non ten ni idea, porque eses rapaces controlan do iPad, controlan de internet, controlan dos podcasts, gravan, fan televisión, fan radio, viaxan polo mundo. Pero despois chegan ao seu territorio e saben onde están os marcos das fincas, saben onde está o río, saben onde está o castro, saben onde está a fonte, saben que esa terra é boa para isto, é mala para o outro, saben cando o vento ven dun lado o que vai traer ou o que vai levar. Están moito máis preparados que a maioría de nós para calquera cousa que poda pasar neste mundo, non? E mesmo coa lingua, porque dende o momento que tes unha lingua nai e colles outra, en nada chega unha terceira e unha cuarta, e o mundo amplíase moito máis. Xa que estamos tan preocupados pola globalización, igual deberíamos de preocuparnos, penso eu, pola recollida do noso. Porque cando ti estás ben forte no teu sitio, sexa cal sexa ese lugar, o mundo é teu. Vexo rapaces que estamos facendo un traballo e non poden facer unha frase enteira en galego. Dame moita tristeza, porque a ese neno faltanlle ferramentas, e por sobre todas as cousas penso que lle falta orgullo. E sen orgullo non facemos nada. Creo que precisamos referentes orgullosos da lingua e do país, sexan as autoridades, artistas, escritores, deportistas, porque cando ti tes referentes de éxito, eu sempre digo, se Sara fixera todas as campañas publicitarias das tendas en galego, acababa o conto. Mirade o que pasou coas tanxugueiras, non? Eu na vida miraría un programa de Eurovisión, e votei, e estaba colgado o teléfono, por qué? Porque eu quería que o galego estivera ali,
e que fora ese resultado, unha cousa, sabes, de que ti podes falar en galego, podes cantar, podes bailar, podes tocar a tua música e podes ser moderna. Encántame porque son as nosas rapazas. E iso é o que precisamos, porque é como sempre estamos a chorar co galego. Non hai que chorar co galego. Temos que facer tamén nós un espazo positivo, esperanzador. Fixadevos que eu cando entrei ao galego, aparte de entrar polo amor e tal, entrei porque tamén vin a posibilidade de ampliar, de facer algo que era bo. Eu non vi en ningún momento que estaba facendo algo negativo. Cando ti tes unha tarefa negativa non a queres facer. Ou a faz mal, e con atrancos e pásalo fatal e non queres volver a repetila. Pero se ti faz algo con ilusión e que ves que dali vai eso chama, eso tira. E o galego é unha cousa boa. Eu sinto moito, será que son de fora? Eu non entendo por que non o vedes. Porque este é un país impresionante, con unha lingua impresionante, con unha historia impresionante, con un territorio increíble, e moitas veces estamos mirando para onde non temos que mirar. E onde mires un pouco, de mirar cos ollos, pero tamén co corazón. Jope, aquí hai unha chea de cousas. Toda vez que nos facemos unha escolla do repertorio que utilizamos, estamos dirixindo a mirada, a escoita de quen temos de público hacia ese lugar. Nos temos a obriga de pesquisar, de atopar todas esas voces que, fora por ideoloxía, fora por pensamento, fora porque estaban protagonizadas por persoas aparentemente que non tiñan interese, esas historias témolas que rescatar. Cada vez estou máis preocupada por recoller o que está pasando. Porque podemos cometer o erro de deixar un baleiro de moitos anos. E, de feito, eso a dictadura aproveitou no moito, a refuxiarse no folclórico, no que estaba en séculos para atrás, o que conviña, de séculos para atrás, porque os séculos para atrás non foron tan escuros como nos queren facer creer. E ollo, porque hai unha chea de historias das cidades, das vilas, da xente ilustrada, da xente formada, da xente que tiña bibliotecas, da xente que viaxaba, que esas historias tamén témolas que contar. E as historias que están ao redor dun tempo en que non se podía falar. Ese tempo en que a xente tapaba os buratos das villas e dos fregadoiros na casa por si estaba alguén escoitando fora e iba a contar. Aquí só houve historias de señoras coa vaca, de mouras, de fontes máxicas e de tal, e non houve guerrilleiros, non houve guerrilleiras, non houve resistencia, non houve historias de xente que tivo valor durante eses tempos para facer cousas, non houve historias daquelas que, cando empeza esa música extraña, animáronse a meterse contra a censura e sacaron as súas letras, se foron roqueiras, se foron punkis. Non hai historias dos que sobreviviron aos estaleiros que pecharon, a xente que deixou o mar para pasar a terra, a xente que foi a Alemanha, porque falamos moito da emigración, porque é como máis épica, a que foi para Habana, para Buenos Aires, Uruguai mesmo, pero e a xente que foi para a Suíza, para a Alemanha, para a Inglaterra. Entón, sí, eu recollo todas esas historias de antes, pero cada vez estou máis preocupada por tamén recoller todo este discurso. É máis fácil contar de certos temas, non te comprometes a nada. Cando ti contas a historia de Chelo de Soulesín, unha das tantas Soulesín que foi perseguida, que serviu de enlace entre os irmáns e os guerrilleiros e que nin a propia guerrilla quería subir porque a guerrilla pensaba que subir as mulleres ao monte era un problema, hasta que viron que a súa vida corría peligro. Ou de tantas outras, ás veces agochadas detrás da figura dun home. O noso traballo ten a obriga de arriscar, de remexer nesas outras historias, non maltratar o público, nin moito menos. A min encántame ver o público cando ri, pero tamén cando se emociona, e cando ao final dunha sesión de contos
achéganse a ti e din, mira, deso que contaste, sabes que na miña casa tivemos unha tía, un tío, un curmán, un nesto, e agroman esas historias. A min encántame contar como se contaba antes, para o público que hai. E como moito avisas, hai roupa tendida. Escoitar, percibir as necesidades do público. Ti, ás veces equivócaste fatal, pero é o risco, é a maravilla de decir, hoxe precisan unha historia por aquí ou por alá, e vas escoitando como respira a xente. Os contos van saindo, os portugueses din como as cereixas. Colles un e sai outro, colles un e sai outro, non? Non esa cousa pechada, hoxe en día hai un título e hai que contar dentro dese título. Si hai que ir na procura do tradicional do conto, gustaríame ir á esencia de como contar. Esa esencia que fai que alguén do público, contaba outro día Celso San Martín, lle dixera, estaba cun cartón de vino, e dixo, sigue contando, que se non contas bebo. Pois iso mesmo, non? O cando a xente ao final di, pasei hora e media sen pensar en nada. Entón, penso que temos que ir ali. Non tanto al, había unha vez colorín colorado, senón, pasou que ia fulano pa aquí, nun cruce de camiños, se topou a tal, e aparece a historia. Non? Falar máis das persoas.